Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Esta semana, como xa saben, estamos a falar cos nosos representantes políticos no Concello de Santiago, unha semana que se complicou un pouco nos últimos días. Sen máis, imos presentar a tenente de alcalde que hoxe nos acompaña en representación do Goberno de Compostela Aberta. Unha vez máis, temos aquí a María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. E dicía eu que unha semana que se complicou nos últimos días, coñecida esa situación do seu compañeiro, Jorge Duarte, concelleiro de Espazos Cidadáns, que foi chamado pola Xustiza para declarar en condición de investigado, o que antes coñecíamos como imputado, por un presunto delito de prevaricación, arredor do caso por un presunto trato de favor con locais de ocio nocturno da cidade. Esta mañá pronunciábase o alcalde en rolda de prensa, dicía que o edil, Jorge Duarte, ten o apoio absoluto de todo o grupo, de toda a formación de Compostela Aberta, pechan filas arredor do concelleiro, pero eu quería preguntarlle se dentro da agrupación fixeron algún exercicio de crítica ou de responsabilidade para intentar saber un pouco que pasou, se fixo algo mal para que se dea esta situación. Eu voume remitir ás palabras que dixo Jorge na súa rolda de prensa, que en canto soubo pois a notificación do xulgado quiso ser transparente desde o principio, desde o primeiro momento de unha rolda de prensa, na que decía que el tiña a conciencia moi tranquila, e o goberno no conxunto temos a conciencia moi tranquila, non? Compre aclarar a rumoroloxía, compre aclarar os diferentes términos, non estamos a falar de corrupción, corrupción é cando pois se fai algo a cambio de regalos, a cambio de algún compromiso, non? Sabemos o que aconteceu en Santiago durante os últimos anos, a Pokémon, bueno, todo acontecido en Santiago, eso era corrupción. Este caso polo que está a ser investigado é un caso de prevaricación. Que é prevaricación? Prevaricación é cando pois alguén fai algo a sabiendas que sabe que non se asusta a legalidade ou normativa, non? Eso que se está investigando está por ver se foi unha decisión injusta ou non, non? Por parte do goberno, pois demostramos todo o noso apoio ao concelleiro, a Duarte, porque creemos que o único que fixo foi poñer un pouco de sentido común e querer pois diferenciar ou discrepar de propostas que a él se le dabanlle moitas dúbidas, non, desde un punto de vista técnico e político, e eso non pode ser criticado. Por lo tanto, sosteñen de alguna maneira que se finalmente se demostra que houbo algún trato de favor, non foi consciente, non foi adrede, senón que foi unha situación que se deu, unha decisión que tomou o concelleiro porque cría que era a mellor. Non sei, un pouco cal é esa postura. Outro día, no pleno que tivemos, o mércores, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego decía que gobernar é tomar decisións. Efectivamente, gobernar é tomar decisións, non? Neste caso, o concelleiro de Urbanismo, Jorge Duarte, pois tomou a decisión de non tramitar certos expedientes que eran inxustos na súa opinión, na súa valoración, non? E por que eran inxustos? De que estamos a falar? Por poñer algún exemplo, pois estamos a falar de sancións a locais de ocio no que en casos moi diferentes, con situacións moi diferentes, as sancións son similares, non? Entonces a isto pois seralle certas dúbidas ao concelleiro de Urbanismo. Como nos seraría? Pois probablemente a calquera de nós e a calquera dos voceiros que están na oposición, non? Vou poñer un exemplo. Un local, unha discoteca que ten de aforo 250 persoas, en unha investigación atópanse con 1000 persoas, pero ademais deso, pois as súas portas están fechadas, as súas portas de saída de evacuación están fechadas e con caixas e lotes pois que impiden unha evacuación con normalidade, non? Esta é unha situación, a sanción é 4 meses de peche e 100.000 euros de multa. Outra situación, un local que ten un aforo de 50 persoas e atómpase 90 persoas, pero que as súas portas de saída permiten unha evacuación sen ningún tipo de inconveniente nin obstáculo. E a sanción é a mesma. Pois non parece que sexa moi xusto, non? Parece que eso, polo menos, compre unha análise por calquera concelleiro, neste caso foi Jorge Duarte, pero estou segura que moitos outros, incluso da oposición, se estiveran no seu lugar, mirarían de forma detallada esa sanción, porque estamos a falar pois de peches de locales que hai xente que vive dese traballo, non? E hai xente que son os seus ingresos e as súas nóminas mensuales.
E por poñer un último exemplo, ademais, porque ademais é un caso que despois se veu a demostrar que o concelleiro tiña razón. Outra dos expedientes que lle chegou á súa mesa era o peche dun local, onde pois, o concelleiro discrepou porque lle parecía que os datos non estaban actualizados. Era certo, firmou inicialmente a sanción, dado as presións e o entorno que había nese momento, e despois, despois de estar un mes pechado o local, demostrouse que os datos non estaban actualizados e que o aforo non era o que aparecía nese expediente administrativo, non? Entonces, creo que os políticos estamos tamén pois para aplicar, ás veces, sentido común, para aplicar tamén pois facer cousas que creemos que son xustas e temos todo o dereito a dubidar e a opinar sobre expedientes, non? Mencionaba vostede a palabra corrupción, dicía que no goberno do PP sí se deu esa situación de corrupción, non a queren comparar con esta situación na que se atopa agora mesmo Jorge Duarte. É certo que houbo casos de imputación, tamén houbo casos nos que eses concelleiros saíron absoltos posteriormente. Por que diferencian este caso con outros que se deron no goberno local, neste caso popular, como dicimos? Eu creo que hai unha diferencia que é moi evidente, que é ese interese, ese beneficio que algúns concelleiros do anterior goberno conseguían pois por esas infraccións e por eses expedientes que tiñan abertos nos xulgados. Estamos a falar de repercusións económicas para os concelleiros. Eso é corrupción. Con todas as letras, corrupción, xente que saca do seu posto como cargo público un beneficio. Pois porque ben lle dan regalos de la hostia, dicía Paula Prado, non? Ben porque saca algún outro tipo de compromiso dunha empresa privada a cambio de amañar contratos, que foi o que pasou en moitas ocasións durante eses 4 anos do goberno do Partido Popular, e agora o que estamos a falar no caso do compañeiro concelleiro de Urbanismo Jorge Duarte é que dentro da súa mesa pois había unha serie de trámites administrativos e que el consideraba que algúns trámites pois non estaban ben planteados e lle xeraban certas dúbidas. Estamos a falar de que antes de poñer a súa firma nun expediente, pois quere realmente comprobar e saber que ese expediente está feito pois con xustiza e con sentido común, porque estamos a falar do traballo de moitas persoas de Santiago, estamos a falar da hostalería nocturna, que moita xente de Santiago vive de eso, non? Eu creo que a diferencia pois é moi evidente. De todas maneiras, si está a haber críticas independentemente do que decida a xustiza, se finalmente houbo prevaricación ou non houbo prevaricación por parte deste edil, está habendo outro debate que é a cuestión de se tería que haber dimisión ou se, en todo caso, o alcalde tería que forzar esa saída do departamento de Jorge Duarte. Esas críticas veñen fundadas por un código ético que ten interno, Compostela Aberta, e que interpreta a oposición que non se está a cumprir, que vostedes non están a cumprir coa súa palabra. De feito, Alejandro Sánchez Brunete, o concelleiro do PP, era bastante firme ou bastante duro esta mañá, dicía que era unha auténtica tomadura de pelo, que vostedes tiveran ese código e que agora o interpreten desta maneira, coa non dimisión de Jorge Duarte, si se vai apartar de algunhas das súas funcións, que é a función sancionadora ou a adxudicación de licenzas. Como defenden vostedes esa postura ou a súa propia interpretación do código? Non, o Código Ético de Compostela Aberta queda moi claro, di textualmente casos de corrupción, casos de prevaricación con ánimo de lucro, e aquí está claro que non houbo un ánimo de lucro por ningún lado, non? E ademais, quero decir, esa coletilla de con ánimo de lucro non está aí por casualidade, está aí porque prevaricar pode ser moitas cousas. Prevaricar, como decía antes ao principio, é ir a sabiendas contra unha normativa, contra unha legislación. E vou poñer outro exemplo. Imaginémonos que o Concello de Santiago pois quere sacar unha oferta de emprego público potente que evite as carencias de persoal que ten o Concello, non? Sería ir contra as leis Montoro. Eso tamén podería ser xulgado. Bueno, pois eso xa depende un pouco das decisións e dos xuíces que ditaminarían eso, non? Pero hai a diferencia importante de o que é prevaricación e o que é prevaricación con ánimo de lucro, e non se dá neste caso, non? Decía o seu alcalde na rolda de prensa
que levamos ano e medio de goberno e que neste ano e medio pois perdemos a inocencia. A maioría de nós viñamos en experiencia previa e recoñecémolo, perdemos a inocencia, pero non a honestidade, e temos a conciencia moi tranquila nese sentido, non? A oposición é curiosa que interpreta o noso código ético que eles nunca aplicaron, pero interpretan e poñense estritos co noso código ético, que non lo deixen a nós falar e poñer o código ético en riba da mesa, pero ademais sabendo que todo o historial que teñen dende a oposición, non? E sabendo ademais que nesta situación, estando voceiros da oposición no mesmo lugar, estou segura que tomarían decisións similares, e así o están transparentando nesa mesa de hostelería, non? Na que estamos todos reunidos, goberno, o sector implicado, oposición, no que se recoñece que as sancións pois son sancións estritas e inusuales, que non é habitual no Concello de Santiago e que se nota un cambio nun incremento na sanción, e que hai un problema que ven desde fai moito tempo en riba da mesa e que o concelleiro ao que se lle acusa de trato de favor, máis ben o contrario, non é o que di o sector. Agora falaremos desa mesa de diálogo onde está o sector hostaleiro xunto co goberno e xunto con membros da oposición. Eu quería facer referencia a esa situación da que falábamos antes, dos casos de imputación que houve durante o goberno do PP. Vostede apuntaba esa diferencia de gravidade, podemos dicir, do nivel de gravidade dos casos que se deron. O certo é que durante moitos asuntos que se levan dado durante este goberno, vostedes facían referencia continuamente a esa situación que se daba durante o goberno popular. Non sei se entenden que agora tamén, pois, por parte da oposición fagan referencia ou fagan estas críticas duras, nalgún caso, cara a este caso que se dá con Jorge Duarte. Ou volvemos a que non é comparable, non sei. Bueno, non é comparable, non o é, non se pode comparar, como decíamos antes, pois corrupción con enriquecemento, corrupción con beneficios, aproveitarse do cargo público para obter un beneficio, non? A pois un procedimento que non debería salir do administrativo, non debería salir do administrativo. Pero relacionada coa túa pregunta, a oposición ten que facer oposición, está claro, é a súa función, é o seu traballo, non? Pero o que sí que creo que esa oposición debería ser desde un punto de vista constructivo. En este caso, no de Jorge Duarte, atopámonos unha xudicialización, atopámonos un xuicio paralelo pois desde fai meses, non? E iso non é xusto, porque non é a función da oposición enxuiciar, criminalizar unha postura, non é un concelleiro. E, sobre todo, repito, cando a vontade deste concelleiro era simplemente aplicar sentido común, pois a hora das sancións, vémolo nesa mesa de hostelería, onde se están chegando acordos relacionados pois co mesmo sentido común que quiso aplicar o concelleiro durante estes meses, non? Pero, ademais, hai pois diferencias moi sustantivas máis alá dos casos que se deron fai 5 ou 6 anos no Concello de Santiago e dos que estamos a falar de agora, non? Hai diferencias moi sustantivas en como evolucionou todo o proceso. Estamos a falar de que cando Jorge Duarte enterouse da investigación da Fiscalía, o primeiro que fixo foi ofrecerse á Fiscalía a falar, a que tivera unha entrevista para poder dar a súa opinión, non? A súa valoración sobre o feito. Estamos a falar de que foi transparente en todo momento nunha rolda de prensa, que compareceu ante os medios de comunicación, que compareceu a petición propia ante o Pleno, algo que nunca tivera lugar no Concello de Santiago, non? E que onte, cando soubo a notificación, pois de urxencia convocou unha rolda de prensa para dar todas as explicacións e informacións necesarias, non? Creo que o procedimento é moi diferente, ademais a petición súa, a petición de Jorge Duarte, as competencias de disciplina urbanística, de licencias, que son os departamentos afectados, pois son delegadas noutro concelleiro para que non haya ningún tipo de interferencia no traballo que ten que seguir desenvolvendo con normalidade.
Creen que esta situación lles vai pasar factura no goberno ou vai cambiar en algo a súa maneira de proceder a partir de agora? Porque é certo que cando unha persoa é chamada a declarar pola xustiza, pois de alguma maneira queda marcado, por dicilo así, xa pasou noutras ocasións, aínda que sexa cal sexa despois a resolución. Non sei se como lles pode afectar de cara ao futuro, a partir de agora. Sí, eu creo, e aí creo que as palabras que dixo Martiño Ose, que dixo o alcalde, pois foron moi acertadas. Eu creo que como goberno, no seu conxunto, con este caso perdemos a inocencia coa que entramos no Concello de Santiago, pero non perdemos os nosos valores, non perdemos a honestidade nin as ganas por seguir mudando o Concello, non? Entonces, nese sentido, sí que hai un cambio, o hai, pero, bueno, as cousas continuaremos loitando polas mesmas cousas coas que a cidadanía nos votou para que estivéramos gobernando no Concello de Santiago. Imos deixar xa un pouco de adentrarnos nese caso de Jorge Duarte, feita esta análise, podemos dicir. Quería avanzar un pouco relacionado, porque a raíz desa investigación sobre o bo facer ou o trato de favor que houbo cos locais nocturnos de Santiago, producíronse unhas mesas de diálogo, unhas reunións entre o goberno, os hostaleiros, e nesas reunións tamén está a oposición. Quería preguntarle un pouco como está evolucionando esa negociación. Os hostaleiros precisamente pedían un pouco o contrario, que se afloxara un pouco na normativa, que non fora o goberno tan estrito a hora de aplicar esa lei, sempre dentro da legalidade, claro está. Teño que remarcar unha cuestión, dicía esta semana Paco Reyes, que non entenden moi ben que fai a oposición nesa mesa, porque cando o alcalde quere si implica a oposición e reparte os conflitos que se orden na cidade. Cando non quere, pois arranxa as cousas por libre. Esa sería un pouco a idea que expresaba Paco Reyes. Como está esa mesa de diálogo? Cal é a situación? E que pensa destas declaracións? Paco Reyes, máis ben, con esas declaracións, creo eu que o que quiso decir é que a él gustaríalle pois compartir as vitorias e os éxitos do goberno de Compostela Aberta, pero non os conflitos, non? É curioso que se quera criticar desde a oposición e despois tamén critiques que che fagan partícipe dun conflito da cidade que non é novo, senón que saben incluso da época na que o Partido Socialista gobernaba, non? É recoñecido por todos e por todas. Nesa mesa de hostelería están todos os membros da oposición, creamos que é importante que estean, se o Partido Socialista non quere estar, non lle obriga ninguén, é decisión propia e voluntaria, pero creemos que sí que tiña que haber ese convite por parte do goberno, porque é un conflito da nosa cidade que é necesario pois un máximo consenso, non? E o estamos vendo estes días. Houbo xa varias mesas de hostelería, o sector basicamente o que pide é seguridade xurídica, que é un mínimo que se lle pode garantir a calquer veciño ou veciña, non? Seguridade xurídica porque a normativa non variou de aquí fai 2 anos, de aquí fai 4 ou 5 anos, pero a sanción sí. É o que se está criticando o sector, non? O sector está a decir estamos a recibir pois máis sancións que nunca, estamos a ser máis viciados que nunca, recibimos peches de 24 horas aos que non podemos nin alegar, non? Que se peche o local dun día para outro e queda pois sen traballo todos os traballadores dese local, e a normativa sempre foi a mesma, non? Entonces, dá lugar á reflexión de que algo acontece, non? E ao mesmo tempo, pois acusa o concelleiro responsable de trato de favor, e o sector está a decir que nunca veu pois tanta expresión sancionadora sobre eles, non? Nesas mesas de hostelería, isto púxose en común, houbo avances, de feito, na desta semana, pois, chegouse un acordo de que os aforos non foran medidos polas licencias nin polos metros cuadrados que ten o local, senón pola capacidade de evacuación do local e pola ficha técnica do edificio, o cal pois parece máis de sentido común, non? Sí que está aínda en debate o tema das sancións, non? Está sobre a mesa que foi unha proposta do goberno que non haxa peches cautelares en 24 horas, que non poda acontecer que pechas un local despois, pois estas persoas demostren que os motivos dese peche non son correctos
e, sin embargo, pois, botaran un mes co local pechado. Isto aconteceu no Concello de Santiago, e isto eu penso que non é de xustiza, non? Entonces, o que está agora mesmo sobre a mesa é que os peches teñan un período de alegacións, que o propietario do local poda presentar alegacións e evitar que se poña en perigo o posto de traballo de moitas persoas e o seu medio de vida, cando ao final, ás veces, pois, non é correcto a decisión ou o informe que procedeu o peche, non? Pois antes de rematar coa entrevista, formúlolle unha última cuestión. Vostede hai uns días explicábanos na sala de prensa aos medios de comunicación ese modificativo de crédito que finalmente foi aprobado en pleno extraordinario, un modificativo que a súa explicación era motivado para pagar os gastos derivados das sentenzas judiciais que teñen chegado ao Concello, herdadas de gobernos anteriores. A oposición non está moi de acordo, pensa que isto é unha especie de desculpa para encubrir unha falta de xestión de Compostela Aberta do goberno, porque nese modificativo tamén vai incluído un aumento do orzamento para o Auditorio de Galicia e tamén a amortización de débeda. Que ten vostede que contestar a iso? Pois que se me teño que buscar desculpas para a xestión económica, para a suposta mala xestión económica, esperaba buscarme outro tipo de desculpas que non foran ter que abonar cos cartos de todos os veciños de Santiago 3,5 millóns de euros, dos cartos dos veciños, non? Entonces, eu que vexo aquí un escapismo por parte da oposición, tendo en conta que as sentenzas que estamos a pagar son da súa xestión, da xestión de gobernos anteriores, dos que se autoproclaman vos xestores, pois vai a vos xestores cando agora hai que pagar 3,5 millóns de euros en sentenzas que para que a xente se poda facer unha idea de que faz con 3,5 millóns de euros. 3,5 millóns de euros é o orzamento anual que ten o Departamento de Educación, o que se destina todo un ano a políticas de educación no Concello de Santiago. 3,5 millóns de euros é máis do orzamento anual do Auditorio de Galicia ou da Sociedade de Turismo Incolsa. 3,5 millóns de euros é máis do 50% dos investimentos que iban no orzamento do 2016. Non estamos a falar de calderilla. E isto é pola xestión deses gobernos anteriores, onde estaba tanto o Partido Popular ou gobernos pois de fai máis tempo do PSOE e do Bloque Nacionalista Galego. Entonces, non desviemos, que é o que intenta facer a oposición, non desviemos o foco do importante. O importante é que os veciños de Santiago, dos seus cartos, do que pagan en as arcas municipais, pois teñen que destinar 3,5 millóns de euros, 3,5 millóns de euros a mala xestión dos gobernos anteriores, a decisións que tomaron os gobernos anteriores que agora o xulgado di que son incorrectas, non? Eu penso que hai que facer autocrítica, non se pode facer escapismo, non se pode intentar desviar o foco do importante, e, sobre todo, que o que estamos a falar é dos cartos dos veciños de Santiago que se podían destinar a moitísimas outras necesidades que ten a nosa cidade. Pois agora sí, María, que damos por rematada a entrevista despois de todas estas explicacións, agradecerlle como sempre que nos acompañara aquí no Preguntoiro e agardámola para vindeiras ocasións, como sempre. A vos por invitarme. E aquí deixamos as nosas entrevistas, volveremos como sempre na semana que ven aquí no Preguntoiro. A vostedes, moitísimas grazas tamén por acompañarnos.